Esta mañá era presentada en Ribeira unha nova acción solidaria a favor do Club de Remo Puebla, afectado tralo incendio que destruiu por completo a súa sede social. Como sabe, despois a principios de mes, a nave do Club da Pobra de Remo sufreu un incendio onde perderon todo o material. Entón, estes clubes de Ribeira promoveron esta actividade para poder recaudar esos fondos e axudar ao clube do municipio veciño. A iniciativa impulsada pola Escola de Boxeo El Canario e o Club de Natación, en colaboración co Concello, terá lugar xa este vindeiro domingo 2 de febreiro e consistirá nunha carreira e nunha andaina que se desenvolverán a partir das 11 da mañá dende a Fieiteira. As carreiras son distintas distancias, hai 5.000 metros, 2.000 e despois para os máis pequeniños 500 e 100 metros e depois temos unha carreira que son 1.000 metros que pon que é familiar, que é para poder correr a xente que non está acostumada, que quer correr cos rapaces ou así. E nada, a andaina serán 6 km máis ou menos, hasta a Pedra da Rá e baixamos polo Parque de San Roque. E despois, ao final de todo, gracias a empresas colaboradoras de tanto de Pobra do Caramiñal como de Ribeira, faremos algúns sorteos cos dorsales da xente que participe. Dende o Club de Remo Puebla agradeceron esta mostra de solidariedade. Agradecer enormemente este xesto por parte da Escola de Boxeo e Atletismo El Canario e o Club de Natación de Ribeira, que outros clubes simpaticen con nós, que saben o que costa levar a cabo unha actividade sin ánimo de lucro, e aínda, a pesar de somos clubes de outro municipio, pois estamos encantados. A veces xa non só é o que se recaude, senón o xesto e a solidaridade de compartir unha mañá de domingo de actividade física e ao aire libre. Dende a organización animan a participar na iniciativa. O custe das inscripcións será de 5 euros a partir dos 10 anos, que poderán realizarse o propio día, dende as 9:30 da mañá ata o momento antes do inicio.